Novo récord de afiliacións ao rexistrar Galicia máis de 1.110.000 cotizantes e tamén do mínimo de paro nun mes de xullo. Os datos son positivos tamén no Barbanza e Muros e Noia. Esta mañá deronse a coñecer as últimas cifras de paro en Galicia, as correspondentes a xullo, e trátase de cifras récord. A comunidade rexistrou o nivel de desemprego máis baixo nun mes de xullo de toda a serie histórica, ao haber 107.858 persoas paradas, sendo a mellor cifra dende que hai rexistros, só por detrás dos datos de xuño. Por segundo mes seguido, rómpese o teito do máximo histórico de afiliacións á Seguridade Social, con 1.113.476 cotizantes, datos que enxalzou o conselleiro de Emprego, José González. Cunha suba importante este mes, non? Se tuveramos que destacar, eu diría, somos a primeira comunidade autónoma en términos interanuais na que máis baixo o paro, en un 8,63%, 3 puntos por riba da media nacional, e tamén, no caso das afiliacións, no último ano subimos máis de 20.000 novas afiliacións, pero eu quero destacar este mes, que é especialmente interesante, con máis de 10.000 afiliacións, o que nos sitúa como a segunda comunidade autónoma en número de afiliados neste mes de xuño, só por detrás de Baleares. E apunta que isto está vencellado case na súa totalidade ao ámbito do turismo. Comparativa interanual que baixo o paro nas 4 provincias, nas 7 cidades, e os colectivos, dixéramos, de maior atención, menores de 30 anos, mulleres e tamén os parados de longa duración, tamén están en mínimos históricos. Os colectivos, como digo, desempregados de menores de 30 anos e os de longa duración, e as mulleres teñen o mellor mes de xullo de toda a serie histórica no que se refire ao paro. En definitiva, bo comportamento do mercado laboral galego, mínimo histórico no que se refire ao paro, máximo histórico de afiliacións cunha suba moi importante neste mes, e todo isto que reflicte, como digo, ese dinamismo do mercado galego. Evolución destacada que tamén se rexistra no Barbanza e en Muros e Noia se bota a vista atrás. Hai un ano no Barbanza había 2.377 persoas no paro. Sen embargo, neste xullo a cifra foi de 2.126 parados, un descenso de 251. Mentres que en Muros e Noia había en xullo de 2024 1.415 persoas na procura de emprego, polas 1.237 deste ano, un descenso de 178. Datos que se ven concello a concello. Boiro contou ata xullo do 2025 con 542 persoas nas listas do paro, 77 menos que hai un ano. Na Póboa rexistráronse 271 parados, unha caída de 36 con respecto a hai un ano. Rianxo pechou xullo con 363 persoas no paro, 69 menos que no 2024, mentres que Ribeira reduciu en 109 o número de desempregados ao pasar de 1.089 a 980 nun ano. Lousame ten 15 parados menos que en xullo de 2024 ao contar agora con 81. En Noia a cifra é de 440 persoas no paro, unha caída de 94 con respecto ao anterior exercicio. Portosón reduciu en 38 os desempregados ao ter agora 232, e Utes pasou de 200 parados a 163, 37 menos. Muros conta na actualidade con 212 persoas en emprego, polas 240 de hai un ano, 28 menos. Mentres que Carnota rexistrou 109 desempregados, 4 menos que no 2024.